Ola, boas. Pois nada, imos a seguir con estes vídeos e imos a empezar hoxe con a segunda parte da teoría do tema 4, factores termodinámicos do clima. Vale, vamos a ver que cousas da atmósfera, a termodinámica, afectan sobre o clima. Ben, o máis importante, o principal, el que empeza, polo que empeza todo, a circulación atmosférica en altura, como é o aire en arriba, o jet stream, a corrente en chorro. Aquí hai un vídeo que vos porei nos comentarios, vale? Pero agora vou explicar eu. Que é a corrente en chorro? A corrente en chorro é un vento moi forte e permanente que ten que ver coa rotación da Terra. Vale, o movimento da Terra leva a que haxe un vento a unha altura entre 9 e 11 km de altura, 9.000, 11.000 metros de altura, por iso voan os avións máis ou menos a esa altura, a que un vento super forte constante que vai dende o leste, é que isto as mans al revés me volve loco, vale? Este ao oeste. Ven dende, para nós, dende América hacia Europa, pero, de repente, dá toda a volta todo o tempo, vale? Velo aquí, chorro zonal, oeste, leste, aí o temos, vale? Altura da tropopausa, aí, e da entre os 9 e 11 grados, e 9 e 11 kilómetros. Ben, que fai? Vai até, aí se dá, ademais, ten unha velocidade variable. Que significa? No inverno, cando vai a saco, cando está no seu punto álgido, vai de forma moi rectilínea, cerca do paralelo 42, é dicir, máis ou menos a altura de Galicia, e ven a 300 km por hora. E oye, ese vento vai a ir empurrando todas as borrascas unha detrás de outra, pa, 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 pa. Por eso temos esos famosos tres de borrascas. Por eso chove sin parar cando chega o inverno, pum, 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 porque veñen unha detrás de outra empurradas polo jet. Sempre veñen empurradas hacia aquí polo jet. Vale? Eso pasa no inverno. Que pasa nos equinoccios? Que pasa na primavera e no verán? Na primavera e no verán está cambiando. Hacia onde? Vamos decir, primeiro, en verán, o que pasa é, en verán, o sol ven para máis para arriba, quenta moito o aire das zonas da tropical do norte, entonces o aire tropical empurra hacia arriba este jet. E este jet vai a seguir indo moi rápido, non tan rápido como un inverno, pero moi rápido e máis arriba, moito máis arriba, cerca do paralelo 50 ou 50 e pico, decir, a altura de Escocia aproximadamente. Vale, entonces nós vamos temos el veranito, aquí deixa que chegue, suban as masas de aire tropicais e chega aquí o anticiclón das Azores e temos el veranito calientito e chulo, sin chuvias. Ben, que pasa entre medias, no outono e na primavera? Entre medias, o que fai é que ondula. Vale, en vez de ir moi recto, como moi recto, o que vai a facer é que vai a ir facendo ondas arriba, abaixo, e vainse crear anticiclóns e borrascas así, e iso é o que vai a facer que o tempo sexa inestable no outono e na primavera, eso de un día chove, de repente fai calor, todo eso, esa inestabilidade ten que ver, moito que ver coa ondulación do jet. E as danas, particularmente, verémolo, son un desprendimento dese jet, dese embolsamento de aire frío no jet, que vai a desplazarse hacia baixo precisamente porque esas vaguadas, ese ir de espacio, vai a facer que o jet que se poda escapar do jet. Vale, un vento moi forte a uns 9 km de altura que chega a 300 km por hora e sempre fai que veña o aire dende América hacia nós, na nosa forma de entender os mapas do tempo. Entón, que vai facer eso? Que os mapas do tempo os teñamos que ler sempre dende leste a oeste, vale? Sempre dende América hacia nós. Hai que leelos así sempre. Vale, vamos alá. Edes, aquí tendes un mapa en altura que nos amosa por onde vai máis ou menos a corrente en chorro. Xa vos dixe, non? Vale, ese é un dos elementos. Outro elemento fundamental son os centros de acción. Que son os centros de acción? Tamén teño aquí un vídeo que tamén vos porei nos comentarios. Na descripción, perdón.
Que son os centros de acción? Os famosos anticiclóns e as borrascas. Vale, son zonas de altas e baixas presións. Anticiclón, alta presión. Borrasca, baixa presión. Como os vemos? Os vemos nos mapas do tempo a través dos isobaras. Isobaras son estas líneas que ves por aquí, que son líneas con igual presión, con igual barometría. Isobaras con igual presión. Líneas as que a presión é igual. A presión atmosférica. A presión é a forza que fai o aire, esta columna de aire que teñamos aquí, a forza que fai a columna de aire que teñamos aquí, contra o chan. Vale? Canto máis presión, máis forza. Canto menos presión, menos forza. Vale. Que son a presión atmosférica normal? Son 1013 milibares. Aí poño 1016 porque nos mapas 1013 non existe. Entonces, a partir de 1016 os contamos como anticiclóns, altas presións, por debaixo de 1016, baixas presións ou borrascas. Vale? Ben, que pasa? Por que efectos teñen? Un anticiclón é que hai alta presión. A alta presión é que hai peso, moito peso, sobre o terreno. Unha columna de aire enorme que provoca o peso sobre a terra. Canto máis presión hai, máis forza fai. Entonces, que fai? Fai que todo o que haxe aquí, todas as nubes, toda a inestabilidade que poda haber aquí, os ventos, as nubes, se vayan hacia fora. Entonces, por eso deixa un tempo estable. Estable, nin bo nin malo, vale? Isto non é religión, é xeografía. É un tempo estable, un tempo no que non hai, se mantén todo, non hai nin gran humidade, nin gran se bota fora a humidade, as nubes e os ventos. É un anticiclón porque fai peso, alta presión. As baixas presións fan o contrario. As baixas presións, este peso que hai aquí, isto fai menos peso, menos forza. Entón, como fai menos forza, claro, en outros sitios temos unha alta presión expulsando cousas. Hacia onde van? Hacia onde hai pouca. E entonces absorbe todo. O que fai unha baixa presión, se hai unha baixa de presión, é absorber nubes, absorber ventos e dar lugar a un tempo inestable. E dar lugar a un tempo inestable. Vale. Eso é, entón, pero temos dentro de esos, entendimos o que eran, eso, por un lado, anticiclóns, tempo estable, porque fan presión e expulsan todo, borrascas, baixas presións, tempo inestable, porque absorben nubes e ventos. Hai dous tipos de anticiclóns e de borrascas, dinámicos e térmicos. Vale? Que significa isto? Ben, un anticiclón se pode formar o que lle chamamos dinámico, tanto anticiclóns como borrascas, é o que, digamos, sería o normal na atmósfera. E que é o normal na atmósfera? O normal na atmósfera é que por encima do jet teñamos baixas presións, non sei por que se hago co dedo, por encima do jet teñamos baixas presións e por debaixo do jet teñamos altas presións. O anticiclón das Azores e a borrasca semipermanente de Islandia. Vale, esas serían, para nós, así, os dinámicos máis habituales. Azores e Islandia. En Azores como anticiclón e Islandia como borrasca. Ben, e despois están os térmicos. Os térmicos non se dan por esa dinámica xeral, vale? De borrascas arriba, anticiclóns abaixo. Sino por o calor ou frío que lle transmite o terreno, o aire, cando está encima. Cando o aire se sitúa sobre o continente europeo en inverno, sobre aí a meseta, a zona central, que é unha gran chaira europea, é unha zona moi fría, porque está coberta de neve, de xeo, entón o aire que está encima, isto tamén pasa en Groenlandia, donde haxa xeo, o aire que está encima se enfría moito. E o aire frío é moito máis pesado que o aire quente. Canto máis frío o aire, máis pesado é. E canto é máis pesado, provoca altas presións, porque por enfriamento se provoca un anticiclón. O aire se enfría, gaña peso e entón empurra hacia fora. Pero ao contrario, que o anticiclón das Azores, que é calientito, que ven do trópico, que ven das Azores, este é helado.
esos días de inverno que está todo despexado, pero fai mogollón de frío. Ese é o típico anticiclón térmico europeo, ou tamén temos o térmico do centro peninsular, do centro da Península Ibérica. As borrascas térmicas son as treboadas. No verán, fai calor, abafas, ese calor pegañento durante moitos días, Dios, que calor, que bochorno fai, e acaba caendo todo. Que fai? O aire se quenta tanto que deixa de pesar tanto. Pesa menos, e o pesar menos crea unha borrasca, crea un centro de baixas presións, e ese centro de baixas presións atrae nubes e cae unha treboada, típica treboada de verán, ou o que ocurre sobre o norte de África no verán tamén é habitual que canten lluvias. As masas de aire. As masas de aire xa falamos delas sobre que afectan a Península Ibérica, vale? As masas de aire son eso, zonas, embolsamentos, como bolsas de aire con distintas cualidades, non? Frío e húmido, quente e seco, se ven continental vai ser seco, se ven do mar vai a ser húmido, se ven de zonas frías vai a ser frío, se ven de zonas quentes vai a ser quente. É un ten máis. As frontes. A outra gran cousa que temos que ver é as frontes. Como sale nun mapa do tempo? Así. Estas líneas azul, vermella é a fronte polar. Particularmente temos que falar da fronte polar. A fronte polar é o sitio onde se xuntan as dúas masas de aire máis contrastadas do planeta. Se xunta o aire cálido tropical co aire frío polar. E se crea unha fronte. Unha fronte é o punto de contacto entre dúas masas de aire que son moi diferentes. Como son moi diferentes, non se poden misturar directamente, como ajo e aceite. Teñen que irse mesturando, cambiando pouco a pouco. Formas unha fronte. No caso da fronte polar, fórmase unha fronte de dobre brazo, con dous brazos. Unha fronte fría, un brazo frío, e un brazo cálido. Vale? É un brazo cálido. Dous brazos. Que ocorre? O brazo cálido, este vai a ser o gran, a ver si, aí. Ben, como funciona isto? O aire que, vamos a decir que aquí hai aire frío, onde estamos nos, non? Porque soe ser así. Partimos de que aquí hai aire frío. Acordadevos, ven soplando por aquí, ven o jet empurrando a unha masa de aire a fronte, ven o jet empurrando a fronte polar a quente. Que significa que sexa quente? Que a frente, ese brazo quente, a fronte polar, é quente. Como é quente, e chegando o frío pesa máis e queda baixo, vai subindo pouco a pouco por encima. E iso vai facer que empeza a chover suave. É o mítico isto, fai moito frío, eso que falábamos dun día moi frío de inverno, todo despexado, pero empezan a chegar as nubes e empeza a chover, a temperatura notas, non fai tanto frío agora, cando empeza a chover, e empeza a chover así suave, o chirimiri, o orballo, como lle queras chamar. Vale, empeza a chover así, despaciño. Esa chuvia suave, tal, o calabobos, chámalle como queiras. Ben, entón a fronte cálida chega antes e isto se vai poñendo o aire máis cálido. A fronte fría é máis rápida que a fronte cálida e ven por detrás meténdose por debaixo en forma de cuña, como por debaixo. Entón, que vai facer? Cando chega onde está a fronte cálida, onde está o calor, ese aire máis quente, como é frío, se mete en cuña por debaixo e o empurra hacia arriba. O empurra moi violentamente hacia arriba. Entón, ese aire húmido sube hacia arriba moi rápido, se enfría, condensa e chove a mares. Aí chove cando chove de verdade. Vale, esas chuvias fortes a tope que cae un chaparrón de la Virgen. Eso é cando chega a fronte fría, onde o brazo quente da fronte polar. Vale, eso se chama descarga fin de familia. E aí é cando chove a mares. E obviamente acaba de descargar todo e que queda? O aire frío. E queda outra vez. E volvemos a empezar. E ven, e outra vez o jet empurra outro brazo á fronte, chega a fronte quente
e ese proceso constante no inverno, o que falábamos de, máis ou menos, o jet pasa a nosa altura empurrando constantemente as borrascas que están asociadas ca fronte polar. E hasta aquí este vídeo, vale? Hasta aquí a teoría de os factores do clima. Veña, seguimos e vémonos en clase.